bomberos desesperados queriendo abrir, entrar por la ventana, la policía, todo. Me asusté, claro. Lo primero que hice fue llamar al papá de mi hija, le digo, se está prendiendo fuego la casa del vecino, le digo, no sé qué está pasando. Me dice, salí de la casa, agarré a mi hijo, bajé, como estaba, descalza, sin abrigo, sin todo. Y claro, uno no sabe si al bajar, porque yo tengo que pasar por la puerta de él, si podés salir, si no podés salir, si al pasar, no sé, explota la puerta. Porque claro, un humo negro era tremendo lo que estaba pasando. Traxedia na Coruña esta noite, un incendio acabou coa vida dunha muller na súa casa do barrio de Santa Xema. Os bombeiros atoparon sentada no sofá, con síntomas de asfixia e queimaduras, e non se puido facer nada pola súa vida. Din os veciños que era unha persoa con mobilidade reducida. Luns 8 de xuño, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. Outra noticia lutuosa das últimas horas produciuse nas estradas e deixa un fondo pesar en Ponte Caldelas e Soutomaior. Deste último concello pontevedrés era a vítima mortal, un home de 29 anos. O seu copiloto está moi grave no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. O coche en que ían sufriu unha saída de vía en Ponte Caldelas e bateu contra un carballo. El pasou para arriba por esta carretera, pois sabe Dios cantas veces, moitas. Outro día tería ali como nós ou calquer. Unha situación absolutamente dramática, inesperada, e cando se trata, bueno, pois dun veciño coñecido e dunha persoa tan nova, bueno, pois simplemente nos pon unha situación, bueno, pois inexplicable. A Garda Civil detivo dúas persoas en Vilanova de Arousa por disparar presuntamente contra un home que estaba nun coche. Os arrestados son dous veciños desa localidade de 62 e 33 anos, con antecedentes policiais. Están investigados por intento de homicidio. Segundo puidemos saber, vítima e agresores coñecíanse. O ataque puido deberse a enfrontamentos anteriores entre eles. Subimos xa, rapidamente. Eu subí unha chave dunha bodega que teño aí dun veciño para coller mangueras. E claro, xa meu primo subir a outra manguera xa... E claro, cando vimos tanto fumo, foi terrible. Vimos primeiro polo techo e cando vimos que polo techo non nos parecía que era, entramos dentro e estaba ardendo un antigo altar que había de madeira. Incendio na capela de Parada da Serra no concello ourensán da Gudiña. Como explican os veciños, o lume provocou danos materiais importantes no interior do templo. Unha das tallas religiosas quedou completamente calcinada. Investíganse as causas, pero todo indica que o foco comezou por unhas candeas prendidas tras un funeral. Teñen un papel fundamental no planeta e por iso hai que protexelos. Hoxe, 8 de xuño, celébrase o Día Mundial dos Océanos. Galicia conta con máis de 1.500 kilómetros de costa. Aquí o mar non é só parte da paisaxe, tamén é un motor económico, cultural e social. En Noia, un artista local instalou unha enorme corda de roupa tendida sobre a ría. O obxectivo, concienciar sobre a importancia de preservar as nosas rías. Pues me parece que es una reivindicación por lo sucia que está la ría. Unha reflexión un pouco sobre a loita que levan facendo os mariscadores desta ría, unha loita pola supervivencia diaria. La verdad que la humanidad es la peor plaga que se puede encontrar en el mundo, nos cargamos todo, no queda vida en la ría. Comezamos coa conmoción en Ponte Caldelas e Soutomaior tras o falecemento dun veciño desta segunda localidade pontevedresa de 29 anos esta fin de semana nun accidente de tráfico. O vehículo espetouse contra un carballo despois de saír na vía. No vehículo tamén viaxaba un copiloto que está moi grave no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. As marcas do impacto aínda se perciben no carballo en que bateu o vehículo tras unha saída da vía á altura do quilómetro 7 desta PO 244. Segundo algunhas informacións, o falecido saíu despedido do vehículo e podería non levar cinto. De non ser pola árbore, o coche precipitaríase polo noiro. Os veciños tamén falan dun posible exceso de velocidade. Na zona abondan tamén os animais, tanto corzos como xabaríns. A xente dice que foi sobre as 11:20. Eu cando miramos eran as 12:15 tamén ou así. Baña mirei as luces todas das ambulancias e de todo iso desde a ventana do baño.
No concello de Soutomaior, onde residía o falecido e o copiloto, a conmoción é total. O alcalde lamenta o accidente e fai un chamamento a que os mozos extremen as medidas de seguridade vial. Recibímoslo con consternación, é dicir, unha situación absolutamente dramática, inesperada, e cando se trata, bueno, pois dun veciño coñecido e dunha persoa tan nova, bueno, pois simplemente nos pon unha situación, bueno, pois inexplicable que nos ten, pois a todo o concello, pois consternados. En contextos como estes o que nos toca, bueno, pois é facer unha reflexión que é moi evidente, pero tamén moi importante, é dicir, toca facer un chamamento a que estas tragedias, pois, cando menos sirvan para que seamos capaces de concienciarnos do importante que é, pois, a seguridade vial e ser conscientes de que estas cousas acontecen. O alcalde pide tamén respeto para as familias. O ferido permanece moi grave no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Marcos González, de 29 anos, será soterrado ás 4 desta tarde despois de días de velación noutro concello da provincia. As consecuencias non foron tan graves neste outro accidente que se producía esta mañá en Salvaterra de Miño, no lugar de Chan de Goia. Unha furgoneta de repartición de pan chocou contra un turismo e quedou encaixado nun noiro de terra. As dúas ocupantes do turismo, nai e filla, quedaron atrapadas e foi precisa a intervención do GES Bombeiros de Ponteareas para liberalas e que puideran recibir a atención sanitaria. Foron trasladadas pola ambulancia ao hospital. O condutor da furgoneta tamén foi atendido polos sanitarios que se desprazaron ao lugar do sinistro. Continúa en estado grave o escalador que onte tivo que ser rescatado inconsciente tras unha caída de 12 metros de altura no monte Galiñeiro, en Gondomar. O montañeiro non fixo correctamente o nó da corda e ao comezar o descenso caeu sobre o compañeiro que o estaba a asegurar. Os compañeiros de escalada chamaron os servizos de emerxencia, pero a gravidade das feridas impediron os bombeiros baixalo portándoo. Tivo que ser rescatado polo helicóptero Pesca 2 e trasladado ao Hospital Cunqueiro en estado grave. E Mos intenta recuperar a normalidade despois do accidente dun camión cisterna o sábado que verteu 7.232.000 litros de gasóleo que transportaba. O Concello confía en que Audasa reabra ao longo do día o carril dirección Tui, que permanece pechado. Onte celebraron unha reunión de urxencia coa Confederación Hidrográfica, a Axencia Galega de Emerxencias e outras entidades para avaliar a situación e definir actuacións. Os máis afectados son os veciños dunha dúcia de vivendas preto do regato de Pereiras, por os que se mantén a recomendación de non consumir auga procedente de pozos particulares nin usar auga de regadíos ata coñecer os resultados das analíticas que comezaron a facerse onte. Como lles dicíamos ao comezo do informativo, foi unha noite tráxica na Coruña. O incendio nunha vivenda no barrio de Santa Xema deixou unha vítima mortal, unha muller que os servizos de emerxencias atoparon xa sen vida, Esther. Atoparon os bombeiros que tiveron que coarse por estas ventás para tentar sufocar o lume. Dentro estaba sentada no sofá a muller que, polo que din os veciños, tiña a mobilidade reducida. Atopárona con síntomas de asfixia e queimaduras. Nada se puido facer xa por salvarlle a vida. Agora hai unha investigación aberta para tentar esclarecer tanto as causas deste incendio como as circunstancias da morte. Pois de que esta mesma mañá se desactivase a alerta de busca de campo la noite, o que deu a voz de alarma ao ver sair fume polas ventás da vivenda. Llamé a la policía y, bueno, llamé al 112 porque vi humo salir. Mucho humo, vi la persiana descolgada ya, negro y... Movilizáronse sanitarios, policías local e nacional e 3 vehículos dos bombeiros da Coruña. Entraron pola ventá. Veo todo ese despliegue de bomberos desesperados queriendo abrir, entrar por la ventana, la policía, todo, me asusté, claro, porque claro, un humo negro era tremendo lo que estaba pasando. O máis tremendo estaba por descubrirse. No interior da vivenda, sentada no sofá que ardeu, atoparon a muller xa sen vida. Tiña, segundo os bombeiros, síntomas de asfixia e queimaduras. No barrio non contaban con ela aquí, pensaban que no piso vivía o home só. A ela había meses que non había. ¿Ella estaba dentro? Nunca más yo la vi, ni tampoco la sentía. Estaba aquí o no estaba aquí, yo no sé. Yo a la mujer nunca la vi, pero sé que non se movía. Estaba moi enfermita, xa estaba na cama, facía xa moitísimo tempo que non a víamos, non sabíamos nada dela. E que tiña problemas de mobilidade, que nos pensamos que estarían, non sei, en unha residencia ou algo, pero con el non, xa facía moitísimo tempo que non a veíamos.
O home non estaba na casa cando chegaron os servizos de emerxencias, pero xa está localizado. Creen que o incendio puido orixinarse nunha butaca e estendeuse a mesa e o sofá onde estaba sentada a vítima. Descoñécese se as causas do falecemento gardan relación co incendio que, en principio, entenden que foi accidental. A policía investiga os feitos e, de momento, teñen todas as hipóteses abertas. Tentarán esclarecer tanto que causou o lume como, a espera do que determine a autopsia, as circunstancias do falecemento da muller. O que por sorte quedou en susto foi a desaparición dun home en Narón do que non se sabía nada dende o sábado. Alejandro Álvarez, temos boas novas ao respecto. Sí, boas noticias despois de que esta mesma mañá se desactivase a alerta de busca de Bruno González despois de que estivese desaparecido durante toda esta fin de semana. Segundo comentan fontes da policía local, foi o propio home de 43 anos o que se puxo en contacto coa súa familia. Unha desaparición que provocou un gran impacto, xa que se trata dunha persoa moi coñecida, é asesor municipal no concello e ademais é colaborador de diversas asociacións. Pero como ben decimos, boas noticias, xa que esa alerta por desaparición se desactivou xa esta mesma mañá. Son imaxes da capela de Parada da Serra, no concello ourensán da Gudiña. Un incendio provocou danos materiais importantes no interior do templo. Unha das tallas relixiosas quedou completamente calcinada. Unhas candeas prendidas puideron causar o lume. De seguida, vemos todos os detalles aquí no Galicia Noticias. Na Coruña celebrouse a sexta xornada do xuízo polo crime de Joel Quispe. Declararon varios policías que se encargaron da descarga e análise dos teléfonos móviles dos 3 mozos que sentan no banco dos acusados. No dispositivo do autor confeso atoparon buscas como, por exemplo, de cantos anos che piden de condena se matas a alguén de 2 coiteladas. Os investigadores que analizaron os móviles dos 3 procesados atoparon na galería do dispositivo do autor confeso o vídeo que se corresponde co momento dos feitos. Porén, manifestaron que o que máis lles chamou a atención foron as buscas que realizou tralo crime. En ese volcado vimos que él había buscado acontecimientos que habían sucedido en Coruña ese día. El 25 de diciembre a las 0:36, es decir, casi menos de un día de que sucediesen los hechos, consta cuánto te piden de condena si matas a alguien de 2 puñaladas. Sí, él tiene una búsqueda relacionada con eso, sí. Tamén destaparon unha serie de audios de WhatsApp. Que se trata de una conversación que mantiene José Luis Franco con Ainhoa, con una persona identificada con Ainhoa y que hace referencia a los hechos, ¿es así? Sí, correcto. Son distintos audios que intercambian entre ellos donde José Luis Franco le manifiesta a esta chica, Ainhoa, de que le están acusando del apuñalamiento de Joel, pero que él no había sido. Y en el último audio, él hace referencia a que va a ir a comisaría a contar lo sucedido. Destacaron tamén varias imaxes respecto ao mozo que as acusacións particulares consideran cooperador necesario do crime por, supostamente, facilitar a navalla. Esas fotos son de unas denuncias que tiene por incautación de arma blanca en vía pública. Esas denuncias estaban a nombre de Yarez Gestal, claro, ¿es así? Sí. Y en relación al volcado de Arolovillo, ¿encontraron algo relevante? No, no tenía nada, ese teléfono no tenía nada relevante para la investigación. Este último mozo é o que acusan de ser o cómplice ou encubridor. O xuízo con tribunal de xurado segue mañá coa declaración de máis axentes, a dun dos mozos xa condenados a 9 meses de cadea por unha agresión a Joel previa ao crime e tamén coas periciais de 3 médicos forenses. En Vilanova de Arousa detiveron 2 homes por tirotear outro home. Foi no marco da operación que a Garda Civil denomina Bala Nova. 2 veciños de Vilagarcía de Arousa, de 62 e 33 anos, foron detidos por dispararlle supostamente a outro home en Vilanova o pasado 11 de maio. A vítima denunciou na Garda Civil que ía no coche dun amigo cando se cruzou con outro vehículo que circulaba en sentido contrario con 2 individuos que efectuaron varios disparos contra él. 3 deles impactaron no coche e a súa localización e a traxectoria das balas foron claves para sustentar a acusación de tentativa de homicidio. A Garda Civil comezou entón a chamada Operación Bala Nova, que culminou coa detención de 2 persoas que contan cun amplo expediente policial por delitos anteriores. Vítima e supostos agresores coñecíanse e poderían arrastrar vellas refregas.
Os dous arrestados foron postos a disposición xudicial e compareceron ante o xuíz, que decretou a súa liberdade con cargos e unha orde de afastamento da vítima. A investigación segue aberta e os dous acusados enfróntanse a un suposto delito de homicidio en grau de tentativa e outro de danos. O estado ruinoso de 3 ou 4 casas na rúa Paxariños de Lugo obrigou a policía local a instalar un cordón de protección para garantir a seguridade dos viandantes. Está todo para caer. Os edificios en estado ruinoso son un dos principais problemas urbanísticos das cidades e Lugo non é unha excepción. Non pode ser que no centro de Lugo, a 100 metros da muralla, este eso aí. Hombre, eu xa levo anos dicindo que estas casas no centro de Lugo dan moi mala imaxe. 4 casas da rúa Paxariños corren risco de derrubarse, polo que hubo que crear un perímetro de protección para evitar que alguén resulte ferido. Sempre miro para aí e vexo, a ver se vai caer unha pedra por aí na cabeza e tal. Lleva bastante tiempo abandonado y está en un estado de deterioro considerable. Vejo isso un perigo, isso aí está moi velho, está em ruínas e se pode cair na cabeça de qualquer um, o que passa, non? Levan décadas abandonados. De feito, o Concello xa iniciara un expediente de ruína a comezos deste século, pero procesos administrativos e recursos xudiciais demoraron o inicio de calquera intervención. Eu recordo de sempre, toda a vida. Levo aquí 30 e pico anos aquí vivindo en Lugo, é sempre igual. En todo ese tempo, a deterioración dos inmobles foi a máis. Hai risco de que se desprendan pezas dos balcóns e das cornixas, mesmo lousas dos tellados tras caer unha chemenea. Había unha chimenea ali enorme que sempre estaba moi inclinada e de feito caeu. E hoxe en día sempre nas casas non teñen nin teito por dentro, está moi mal, moi mal. En calquer momento cae. Así as cousas, o Concello decidiu restringir o tránsito de persoas pola beira rúa. Pues contra antes lo solucionen mejor, porque entonces si no los peones tienen que andar por la carretera y es un riesgo para todos. Que lo solucionen rápido, claro. Eso no puede estar así indefinidamente. E a Concellería de Urbanismo de Lugo retomou o proceso. É case seguro que 3 dos edificios sexan declarados ruína técnica, o que suporá orde de demolición. Hai dúbidas sobre o cuarto que ata hai uns anos aínda funcionaba como obrador dunha panadería. En Vigo, os veciños do barrio do Carme denuncian un aumento da venda de drogas en pequenas cantidades na zona. Aseguran que coa venda polo miúdo chegaron tamén os roubos e outros problemas de inseguridade e reclaman medidas para acabar coa delincuencia no barrio. En Vigo, moi preto da piscina do Carme e das Travesas, os veciños denuncian que hai 2 narcopisos funcionando. Vivendas onde a venda de droga polo miúdo hai tempo que foi detectada polos residentes na zona, onde apuntan tamén aumentaron os roubos. A droga que tenemos por culpa de un narcopiso que lleva sobre 4 meses más o menos en el barrio. Ocupan 2 pisos, un primero y un segundo, entraron porque les dio la gana. Y empezaron los robos en el barrio, que nunca me había pasado, empezaron los robos en el barrio. Gente las 24 horas del día, porque parece eso el Corte Inglés de la droga, porque hay gente que te va las 24 horas del día a comprar allí. Y unas pintas, borrachos, peleas. Hai unhas semanas produciuse un incendio nun edificio abandonado. Os bombeiros tiveron que tirar a porta abaixo para extinguilo e dende entón continúa aberto cara a rúa á vista de todo o mundo. Y ahora ahí vienen a drogarse día sí, día también y día también. Yo precisamente hace unos días pasé por aquí y 2 personas con la jeringuilla en el brazo. Si yo, que ya tengo 50 años, ya me resultó un poco que me tembló todo el cuerpo, los niños estos que lo ven y después aparte que ahí se pueden meter niños, ven eso abierto, se pueden meter ahí a curiosear. Imagino que el disgusto que podemos tener. Os veciños viven atemorizados e non queren falar por medo a represalias. Na última manifestación que organizaron para denunciar a situación, fueron testemunhas dun achado de drogas. Y pasó un chico con una caja como de zapatos. Cuando vi a la policía, te iba a bajar un coche, la policía se dio cuenta, lo paró y esa caja estaba llena de droga. Estaba llena de droga, o sea que gracias a Dios que se quedaron y esa caja iba a narcopiso, o sea que se quedaron sin suministro durante unos días por culpa de eso. Los vecinos miedo no tienen, pánico, no quieren hablar porque dicen, Óscar, preferimos que hables tú como presidente porque ya sabemos que hubo amenazas. Advirten que seguirán manifestándose ata que consigan recuperar a tranquilidade para o barrio.
A rápida intervención dos veciños da aldea de Parada da Serra, no concello ourensán da Gudiña, evitou que un incendio calcinara por completo a igrexa. Así e todo, hai danos cuantiosos, Bea. Sí, este é o estado no que quedou o templo. A intensa fumareda tinguiu de negro o retablo, as paredes, tamén o teito, pero ademais as lapas calcinaron un antigo altar, unha imaxe, manteis, lámpadas. Sospeitase que a orixe do incendio foi unha candea que quedou prendida despois dun funeral celebrado o pasado venres. Os veciños están pendentes de facer unha valoración dos danos para pedir axudas e poder rehabilitar o templo. Foi contra 7:30 da mañá do domingo cando un veciño que saíra a pasear os cans se decatou de que algo acontecía na igrexa. Eu salir o fumo e dice, isto aquí ten que ser un incendio. Entón, precisamente, alertou a outra xente, a xente acudiu e apagou. Se non podía ser algo máis grave do que foi. Subimos xa, rapidamente, eu subí unha chave dunha bodega que teño aí dun veciño para coller mangueras. Pero claro, xa meu primo subir a outra manguera xa... E claro, cando vimos tanto fumo, foi terrible. Un fumo terrible, que non se podía, claro, todo cerrado, ningunha ventana, non tiña ventilación, nada máis con pouco a través da lousa que ten arriba, da madeira, estaba todo infernal de entrar aí. Eu entrei e aguantei como un minuto dentro, e depois xa me sustituiu outro veciño, era o outro, e ao final conseguimos, como digo, apagala. Cando chegaron os servizos de emerxencia, xa sofocaran as lapas, sospéitase que a orixe puido estar nunha candea. Eu sorprendido porque ainda o viernes houve aquí un funeral, e digo, caramba, pois é increíble, porque a igrexa non arda así tan fácil. Sí, é o que máis nos inclina, que foi unha vela, porque houve un entierro un día antes, e pois velas, como é tradición nos pueblos, e se ve que algunha quedou encendida, foi andando hasta o final e plantou lume no pequeno mueble que había aí, un antigo altar. Isto é o que quedou del. As lapas tamén afectaron a parte do actual altar, a lámpadas, manteis e a esta imaxe. Un santo moi antigo que dos que estamos aquí ningún sabemos cual é, seguramente algún dos máis maiores saberían que santo era. San Lucas está no altar e Santa Lucía, que son os patróns do pueblo, ese non lle... están un pouco charroscados, pero bueno. Eu tamén así un cuadro que había encima do altar, manteles. A iglesia estaba pedindo un arreglo, dice, pois, agora cando si hai que arreglar. Si o señor obispado nos concede algo e un pouquiño que poñamos cada veciño, pois vamos a ver se a podemos restaurar outra vez. Ese é o obxectivo no que traballan xa os 17 veciños desta aldea de Parada da Serra, na Gudiña. O océano cobre máis do 70% do planeta e a nosa fonte de vida. Produce a metade do oxíxeno que necesitamos, acubilla a maior parte da biodiversidade da Terra e é clave para a nosa economía. Pois ben, hoxe celebrase o Día Mundial dos Océanos, unha xornada que nos convida a cambiar a forma en que o vemos. O Día Mundial dos Océanos convídanos a cambiar a forma en que os vemos e os coidamos. Son parte fundamental da nosa vida diaria, do aire que respiramos, dos alimentos que consumimos e do equilibrio climático. Unha importancia que non pasa desapercibida e a que desde Noia quere contribuir un artista local cunha actuación sobre a ría. Así que nunha homenaxe aos mariscadores e mariscadoras da ría, fai estes días unha reflexión particular cun tendal simbólico co que quere chamar a atención sobre a grave situación do sector. Contemplando este tendal inofensivo, pois podemos atopar aí casi como un verso mariñeiro e que nos axuda a reflexionar e a contemplar e a disfrutar do que é o traballo. Deberíamos disfrutar despois do traballo. Neste caso, os mariñeiros pois non teñen tanto esa posibilidade por a dura situación que están sufrindo. Unha a unha colgou esta fin de semana bellas pezas de roupa que utilizaban os mariscadores no seu traballo diario e que xa non precisan, e fixo cunha actuación nun espazo que convida á reflexión. Este é un paseo marítimo, a veces vexo a xente camiñando por aquí cos cascos, cunha mirada perdida, sin contemplar o que teñen arredor, e sempre estás buscando un novo espacio no que non nos fixamos, en este caso que non se vía, é un espacio entre os postes, que nin ves os postes porque non estás observando detidamente. É unha invitación a ter unha mirada curiosa, diaria, sobre o espacio que nos rodea. Así que aproveitando a noite, a Marea Baixa foi colocando cada peza que hoxe sorprende os veciños da vila. Parece que es una reivindicación por lo sucio que está la ría. Hay algas secas, huele mal, hay botellas, latas tiradas. La verdad que la ría está muerta.
no hay vida, ¿no? Se ve que cada tendrá una tristeza que... Las protestas siempre son buenas. En definitiva, unha invitación a parar e a contemplar o que temos arredor. Estamos nos días de máis horas de luz do ano e coincide en Galicia que van vir días de sol e calor. Sempre serán poucas as veces e as ocasións para recordarlles que hai que broncearse e protexerse con seguridade. Dígnolo un ano máis, farmacéuticos e dermatólogos. Son o mellor aliado contra os danos do sol. A protección solar é algo necesario todo o ano, pero bueno, máis nos meses que o sol incide con máis intensidade. O ideal é sempre prever. Previr, e hai unha chea de alternativas, prepararnos e protexernos pro bronceado con seguridade. Temos dúas alternativas. Unha, se lle chaman bronce precisamente porque para axudar a coller bronceado e incluso prolongalo máis no tempo. Sin embargo, estas son máis ben para proteger a piel, esa piel sensible, máis reactiva, axuda a, digamos, a que a piel non este tan sensible cando empece a expoñerse o sol. Igual que unha barra de labios, pero isto para a cara. E logo está moi ben, porque dicir, non hai excusa para non levar o fotoprotector contigo en riba. Tampouco hai excusa se optamos por ser respectuosos co medio. Xa che pon aquí o sello de que está formulado de forma que non daña os corales marinos. Sexa como for, protexerse é clave. Dermatólogos e campañas xuntan esforzos para recordalo. La necesidad de adoptar medidas de protección, sobre todo en esta época en las que tenemos más tiempo libre y las horas de sol y la intensidad de la radiación ultravioleta es mucho mayor. El lema es luchar contra los bulos que circulan por las redes sociales sobre el callo solar o que el uso de fotoprotectores es malo. El sol tiene efectos beneficiosos, cada vez se han ido descubriendo más, pero también tiene efectos perjudiciales. Algunos efectos perjudiciales son inmediatos. No te proteges, te pones al sol de forma inadecuada y te quemas. Pero hay otros efectos que se producen a largo plazo y estos efectos que se producen a largo plazo la gente a veces pues non los toma en consideración. En caso teño que dicir que non me protejo moito, nunca o fixen, entón non estou acostumbrada. Hai xente que di que tamén o exceso de crema, que tamén tampouco é moi bo, non sei que, xa non sabes o que facer. Moitas sombras por aí tamén, non? Así que non suelo protegerme, non? 50. Sempre. O polo menos fago, outra cosa é a xente, pero vamos, deberíamos. Polos problemas de piel que teño, pois sí que estou concienciado ca protección solar. Sempre hai que usar protección. Voto, sí. Non, eu penso, son obediente. Compre sí, ser obediente e concienciármonos de que o sol pode provocar cancro de pel. Imos falarlles de seguida de como se está a preparar o Concello de Cangas para que estacionar nas súas praias non sexa a lei da selva. De momento puxeron pedras de gran tamaño a carón do acceso a algún areal para que os coches non abusen facendo imposible o paso das emerxencias, por exemplo, ou bloqueando outros condutores. Unha medida que ten partidarios e detractores. A mí parece ben, porque os coches estaban, o ano pasado estaban aparcando mismo encima das ervas. Para mí, perfecto. Pero lo que no entiendo yo es por qué pusieron esto. Como le comento ahora a mi mujer, en vez de arreglar, poner un paseo en condiciones, aprovechar las dunas, arreglar la playa, pues no, tienen abandonado todo esto. Entonces no entiendo yo por qué es esto. Guerra aberta nas Pontes a conta dunha terraza pegada á capela da Virxe do Carme. O conflito derivou nunha recollida de sinaturas para votar o cura. Máis de 200 persoas firmaron a petición. Opinións divididas sobre a terraza en cuestión. Vamos por aí a un entierro ou un funeral ou eso e hai un bar cerca e todos salimos dali e vamos tomar algo ao bar. Entón eu non vexo que é injusto que a terraza que moleste aí. Eu normal non vexo. Por qué? Pois non sei por qué, porque aí hai que ter un huequín alrededor da capilla ou se queren dar a volta, por exemplo, con unha procesión. A terraza non lle vexo gran problema. Que o cura este descontento? Pois ten razón tamén, é dicir que aí as cousas, non sei, é como se invaden un pouco a túa propiedade. A policía local abriu un expediente, pero quen leva a voz cantante da denuncia é o cura. Creo que é un fenómeno de ocupación e de feísmo. É unha ocupación dun único hosteleiro dun espacio apropiado para el solo. E despois un elemento de feísmo, quero dicir, eu creo que unha terraza pegada á fachada dunha capela do século XVIII, para min é unha defesio.
Esa defensa dos intereses da Igrexa volveronse en contra del en formas... O cura é un tanto peculiar, sí, pero bueno, cada un é como é. Antes houve un toldo, moito tempo, o da rapaza este que tiña o bar. Aí botou moito tempo, non houve problema ningún. Pero veo o cura este, aí está. Pero o cura ten jaliñas pegadas á iglesia ali por detrás, non as mandan sacar. E tamén en firmas. En Chen.org hai unha petición para votar o cura que leva máis de 200 apoios, malia que moita xente nin sequera se enterou. Dunha minoría bastante ruidosa que, como non teñen argumentos xurídicos, o que fan é xa saltar á persona, que sería a miña persona, non? Facéndome un daño grande, a min non tanto, pero sí a miña familia e a miña feligresía, non? O hostaleiro tampouco respondeu ás chamadas da Televisión de Galicia, pero fala por ela clientela. Sí, porque eu considero que ahora mismo non hai ruido, ni hai misa tampouco, ni... Vamos, non se molesta a nadie. Que hai terraza houve sempre, nunca estuvo cerrada, eso sí. Ahora ben, algo que está movible, non sei, a min dame igual, Eu creo que é un tema, creo que se converteu un tema personal xa, entre os dueños do bar, o cura... O que se confirme que o Carme sairá en procesión, ben sexa arredor da capela ou dándolle a volta á terraza. Cangas prepárase para acoller os milleiros de visitantes que cada verán acoden ás súas praias, cun problema no foco: a invasión de vehículos que traen candaeles e que, en moitos casos, aparcan de forma descontrolada. O Concello quere garantir a seguridade e está a instalar pedras de gran tamaño á beira das estradas para evitar coches mal aparcados. Nos días de sol do verán, as estradas que dan acceso ás praias de Cangas énchense de coches. O problema é que en moitas ocasións quedan mal aparcados nas dúas beiras, dificultando o paso de ambulancias ou servizos de emerxencias. Para evitalo, o Concello de Cangas instala pedras á beira das estradas. A parte aparcan nos dous lados. Esta é dirección, realmente dirección única. E ás veces pois a xente pois non respeta as señales. Sí, pero porque as carreteras son as mesmas que había fai 40 anos. Entonces, cada vez temos máis coches e as carreteras son as mesmas. Moitas veces a sinalización non chega para evitar que os coches queden aparcados onde non deben, mesmo ás portas das casas. Hagan calles prohibidas, claro, pero que ya sabemos que el turista viene, quiere ir con el coche al borde, pues eso no puede ser. O aparcar a un lado solo, pero a los dos no, porque eso no, o vas o vienes. Y si viene una ambulancia, ¿cómo hacen? Eso pasa, aunque no solo sea en la playa, en otros sitios también suelen hacerlo. Y deben de hacer un aparcamiento para que la gente pueda aparcar y poder ir a la playa tranquilamente. Aunque sea un poco lejos, pero hai que andar, si tamén se hace ejercicio. O sistema de colocar pedras para evitar os abusos cos coches e mesmo coas autocaravanas non convence a todos, se ben a maioría recoñece que existe un problema. Meter autocaravanas aquí tampouco é a mellor forma. Poñer pedras tampouco, pero non sei cal é a solución. Pero lo que no entiendo yo es por qué pusieron esto. Como le comento ahora a mi mujer, en vez de arreglar, poner un paseo en condiciones, aprovechar las dunas, arreglar la playa, pues no, tienen abandonado todo esto. Entonces no entiendo yo por qué es esto. A mí parece ben, porque os coches estaban, o ano pasado estaban aparcando mismo encima das ervas. Para mí, perfecto. Desta vez as pedras son ben grandes para evitar que as movan para facer oco e crear un aparcadoiro onde non se pode. En Vigo, preto de 200 bancos urbanos apareceron cun singular adhesivo, bancos da amizade. O autor dos adhesivos é un vigués anónimo que quere favorecer a conversa e a relación entre os cidadáns que están sós. As pintadas apareceron sobre todo nos barrios de Coia e de Peniche. Hainos de pedra, de ferro, de madeira, sinuosos ou rectos. En Vigo houve un tempo en que os bancos se puñan a demanda. Desde hai varias semanas, en Vigo hai tamén os bancos da amizade. Naceron en 2012 en Estados Unidos para favorecer o encontro das persoas que se sentisen soas. En España había o xa en Aragón e Andalucía. Un banco, oye, unha cando se senta aquí non conoce a nadie, pero inta así se fala. Non, falase, verdade? Ai, mira aquel como vai, ou cando pasou. Preguntan de vez en cando, curiosidade, a persona que está sentada ao lado, pois contestalle porque non. A presenza de nenos ou mascotas tamén favorece a conversa.
Yo soy muy charlatana, entonces yo hablo con todo el mundo. Es decir, a mí si me dan pie, yo no tengo problema. Y, a ver, ahora ya no tanto, porque, a ver, vamos andando al cole y demás, pero antes que cogíamos el autobús para ir a la guardería, sí que, verdad, hablábamos un montón con los que nos sentábamos en el banco esperando el bus, a que sí. Ter boa relación ca xente, en bons días nunca custa. Atopamos estes bancos en Peniche e Coia, onde non parecen facer falta, xa que a xente aquí se relaciona, xoga, merenda e fai tertulia. Por aquí está todo cheo, non? Está todo coi para arriba. Nos aquí falando as cousas que nos sabemos de antes. Non fai falta que falamos igual. Aquí a nós debemos de poñer unha pegatina para estar caladas. Porque falar, hai que falar. Bendito sea Dios. Dámoslle con toda. Que vivo aí hai 50 sabe máis anos. é a de Foz. Esta. Radio Foz. Radio Foz. Bueno. Puri, Julia e as outras amigas chegadas de Foz, Leiro ou do propio Vigo pasan cada tarde aquí. Algunha tan só leva 3 anos, pero xa fixeron comunidade. Aquí non precisan adhesivos para se comunicar. Con esta curiosa iniciativa en Vigo rematamos este primeiro Galicia Noticias da semana. Sigan coa galega, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Grazas pola compaña e que pasen unha moi boa tarde.